O delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, visitou esta mañá o Concello de Noia para anunciar o financiamento con preto dos 700.000 euros para a contratación dun total de 76 persoas en situación de desemprego. Dese total, 56 contratos irán destinados a tarefas de socorrismo en praias e o resto a realizar traballos de prevención de incendios. En total, na comarca do Barbanza vai haber 56 socorristas contratados coas axudas da Xunta de Galicia, e isto engádese tamén a resolución que fixemos outro día de o Aprol Rural, co que se iba a contratar tamén desempregados para axudar nas tarefas de prevención de incendios. En total son 76 desempregados nos que a Xunta de Galicia vai invertir case 500.000 euros, co cual imos ter coberto unhas necesidades moi importantes, tanto de prevención de incendios como das necesidades de contratación de socorristas. No caso de Noia, a subvención permitirá a contratación de 6 persoas. Para os concellos como Noia é moi importante este tipo de axudas, posto que dar un apoio aos traballadores que xa temos en plantilla, e na campaña de primavera-verán sempre ven moi ben. En toda a comunidade, a Xunta investirá 1,5 millón de euros, o que permitirá a contratación dunhas 450 persoas. O obxectivo que se persegue con este programa é mellorar a empregabilidade, principalmente daquelas persoas con maiores dificultades para atopar un traballo, e así dinamizar o mercado laboral galego.